señor Sánchez García. ¿Qué sorte teñen neste goberno que reciben como boas noticias as sentencias contrarias do Tribunal Supremo? Que lixeireza a hora de falar. Señora conselleira, aquí non vimos a debatir vostede e eu sobre cuestións xurídicas. Eso discuto co Tribunal Supremo. Si vostede fala e alude á lei que fixeron 7 días antes, unha semana antes de que entrara en vigor o Regulamento Europeo, pois eu lle teño que dicir que o Tribunal Supremo o que di é que, en consecuencia, la alegada contravención de lo dispuesto en el artículo 4 del Regulamento Comunitario invocado respecto a la duración máxima de las concesiones como consecuencia de la prórroga se debe a la resolución que la hace efectiva y no a la previsión genérica contemplada la ley. Por lo tanto, eso discuto con el Tribunal Supremo. O feito que el Tribunal Supremo sentenciou o que sentenciou y anulou esas 124 concesións, señora conselleira. Eso é un feito. E, home, os letrados non sei se estaban axugando para arriba cando vostede argumentou que había unha sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia. E que? Señora conselleira, por que di eso? Non o entendo. Ten algún efecto que o Tribunal Superior de Justicia de Galicia antes tuvera outra sentencia cando despois falou o Tribunal Supremo? Me pode decir a min cal é o efecto real de que anteriormente houbera unha sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia favorable á Xunta? Hai algún efecto xurídico? Eu creo que non. Verdad? E en cambio, o que vostede fixo foi non contestar. Vostedes aínda non saben o que van a facer con esta situación. Si escoitamos a primeira resposta, concluiremos que vostedes aínda non saben o que facer. Se cadran a segunda, nos dá algunha pista do que teñen pensado facer. Senón, nos quedaremos moi preocupados ante a falta de reacción dun goberno que parece noqueado. É o que lle preguntamos. Que van a facer? Que falaron co sector e se van a aproveitar para reestructurar este sector e as súas rutas? Conteste, señora conselleira, é o que se lle pide. Eu non veño aquí a discutir en termos xurídicos. O que hai é unha sentencia moi clara que anula unha resolución e que ten un efecto bastante claro sobre 129 rutas. E é unha herencia máis, isto sí, por favor, señor Sánchez. Señor voceiro do Partido Popular, isto sí que é unha patada para adiante, pero unha patada para adiante para os que veñan despois a ter que xestionar isto. Unha máis deste goberno que presumía de xestor e que é chafalleiro e incapaz. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez. Réplica do señor Goldar. Moitas grazas, señora presidenta.